xa fixemos tamén, no seu debate na comisión, se tiveramos que facer unha listaxe de todas as cousas que o goberno central leva destruído en apenas só 2 anos, a verdade é que resultaría difícil que me chegasen estes 5 minutos. Se tivésemos que facer o propio con este goberno da Xunta, probablemente sucedería algo semellante. Porque para a dereita, que somos lacallos dos poderes económicos, non son tempos pois de disimular e de andarse con tonterías. Non son tempos de ser cuidadosos porque, evidentemente, o sistema estaba en risco e tiñan que salvarlo. Polo tanto, tiñan que darse presa en comezar a tomar todas as medidas que os poderes fácticos lles exixían para poder salvarse. Pero foron máis aló. Eses poderes, e vostedes mesmos, xa non se conforman só con salvar o sistema. Aproveitan a situación para recrudecelo todavía máis. Porque certamente este sistema, o capitalismo, sobrevive a súas crises recrudecéndose para os máis pobres. Porque vostedes xogan, o goberno xoga, coa doutrina do medo, meterlle o medo no corpo á xente. Ese medo paralizante que impide reaccionar atacando a unha persoa xa está a quitar todo, como agora mesmo, que nos están roubando a práctica totalidade dos nosos dereitos. A sanidade pública do noso país e tamén a do conxunto do Estado é xunto a educación, a protección social e os servizos sociais os elementos máis castigados por este goberno e por este sistema. Non en van constituíran os pilares básicos do mal chamado Estado de Benestar. Dicimos mal chamado, obviamente, porque non é un luxo, sino que estamos a falar de dereitos. A sanidade pública en Galicia foi un paciente co que se experimentou dende os comezos dos gobernos Fraga. Pero dende a chegada deste goberno foi cando máis rápido se comezaron a perder os dereitos en materia sanitaria. Este goberno que aplica políticas liquidadoras da sanidade pública. Este goberno que afirma defender a sostenibilidade, pero en troques o que fai é tomar medidas que contribúen ao deterioro e á privatización do sistema. Semella que vostedes, señores e señoras do Partido Popular, xa non se lembran de que cando se debatía o informe Abril no Congreso das Deputadas e Deputados, alá polo ano 91, vostedes se laiaban ante o goberno, se pode leer no Diario de Sesións, de que o informe pues, era meramente economicista. Pero se ve que vostedes captaron parte da esencia dese informe e agora mesmo a están a aplicar a nosa sanidade pública. Ou non sei se o que están a aplicar é as medidas do goberno Thatcher, como xa se recoñeceu esta mañá que se dixo que o modelo británico era o modelo que se estaba seguindo. Porque esas medidas privatizadoras e de repagos que vostedes están tomando obviamente conllevan o sufrimento das persoas, o deterioro da calidade asistencial e, ao fin, o deterioro da calidade de vida. O dicen na comisión, en nome da falsa austeridade, vostedes retiraron o dereito a asistencia a milleiros de persoas, retiraron o financiamento de centros de medicacións que repercuten os pesos da cidadanía, instalaron repagos, agora tamén na farmacia hospitalaria, etc., etc., debatido durante todo o período de sesións. Repercuten claramente todas estas medidas na saúde das galegas e os galegos. As recortes, polo tanto, e as medidas privatizadoras afondan a desigualdade e, ademais, reducen a esperanza de vida. Polo tanto, os recortes matan. Eu, bueno, pregaría que se me escoitaran, polo menos, ainda que non se me escoite, que non houbera tanto murmullo. Se vostedes siguen por esta senda, non hai posibilidad de mellora. Se continúan privatizando, se continúan priorizando este pago de débeda ilegítima antes que o investimento sanitario, se continúan vostedes pensando que o dereito á saúde non é afín o que é un dereito universal, senón unha oportunidade de negocio para as multinacionais, isto continuará esmorecendo, salvo que profesionais e a cidadanía lle permitan. Porque eu dicía ao principio que o goberno aplica a doutrina do medo, pero sucede que cando unho perde todo, perde tamén o medo. Quizás eso sexa o que vostedes todavía estén despreciando. O gallá a súa doutrina do medo se volte contra vostedes e contra o goberno ausente, que está perpetuamente ausente, e as próximas cadeiras as que se teñan que sentar non sexan a un parlamento, sino a un banquillo de acusados.